La ley 5/35 de data 9 de junio del régimen electoral xeral procédese con la mesa de idade sin más dilación a someter a votación a moción de censura. ¿Votos a favor de Mauro Azada? Por mayoría, a votación sométese a Mauro Azada. ¿Votos a favor de la moción que presenta Susana María Iglesias Nogueira, Juan Manuel Villanueva de Cabo, Tamara Cibeira Pérez, Iago Fariñas Baliña y Rosa María Dalama Lousado? ¿Votos en contra? Termina a votación. O presidente. Con lealdade ao rei, guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Bueno, cedemos ao alcalde saínte a palabra e despois xa. Bueno, que nos vamos a preocupar unha día de que polo benestar e polo ben dos nosos vecinos. O cal, pues, tendremos a man para colaborar en todo aquilo que sexa necesario. Enhoraboa, alcaldesa. Desecho de corazón que teñas moitos éxitos, porque os éxitos serán os nosos e os éxitos de toda a veciñanza do Lixo. Por lo cual, estou seguro de que vas a facer unha gran labor e que posiblemente, aparte de ser a primeira, serás a mellor alcaldesa do Lixo. As veciñas e veciños que co seu voto fixeron posible que hoxe poda representálos como alcaldesa, os compañeiros concellais que me elixiron, expresando a súa confianza en min. Quero facer un agradecemento especial ao meu compañeiro de vida, ás miñas fillas, familia, amigos e aos compañeiros desta agrupación. Son extraordinarios. Sen todos eles isto non sería posible. Creo que ser alcaldesa do noso povo é un dos maiores honores que pode ter unha persoa e eu síntome honrada por ele. As veciñas e veciños do Irixo querían un cambio e agora toca traducir esa mensaxe en feitos. Vimos a traballar polo ben común, con objetivos claros e para todo o mundo. Procuraremos estar á altura e seremos capaces de facer dignas as condicións de vida das nosas veciñas e veciños, que se sintan representados, atendidos e defendidos, a través dun goberno de transparencia. Necesitaremos tamén a axuda e colaboración dos funcionarios e empregados municipais, xa que son parte fundamental para alcanzar os objetivos que nos marcamos, sen olvidar que, ao igual que a nós, están ao servizo dos veciños. Coa axuda dun goberno capaz, estou convencida que imos saber estar á altura das circunstancias. Gracias a todos por estar aquí e que viva o Irixo.